Cultura é un dereito, non é un luxo. Somos Camaño Meixeiras, dúo de música de raíz. Partimos da tradición oral galega, dos ritmos tradicionais, para crear a nosa propia linguaxe, situando sempre a emoción no centro. Ela é Isabela Camaño, toca o acordeón cromático. Eu son Antía Meixeiras, toco violín e canto. E somos Camaño Meixeiras. Eu creo que como país temos o problema de que se confunde moito a cultura co entretemento. A cultura ten que emocionarnos, ten que facernos pensar, ten que removernos, a veces ten que incomodarnos incluso. Aquí parece que un pouco a cultura está a servizo do mercado. É unha ferramenta de transformación social e eu sinto que falta como moita cultura da sensibilidade. Dende nenos e nenas deberíamos traballar moito máis o de aprender a escoitar música, o de aprender a ler poesía, a valorar eses pequenos detalles, valorar a cultura. Sí, tamén cultura en sentido bidireccional, cultura de público, non só en un sentido único. Realmente falta cultura de saber escoitar, saber valorar. Gústame a cultura que cuestiona cousas, tamén a cultura que se fai nos campos das festas. A cultura que me transmite meu avó cando canta unha copla da súa xuventude. Interésame a cultura que fala de feminismo, a cultura que fala do rural, a cultura que fala da diversidade, que fala dos saberes populares, que fala da ritoloxía popular. Nos de feito fixemos un disco sobre ritoloxía popular que fala un pouco de todas estas cousas. Porque temos unha riqueza nos saberes populares, nos ritos, temos ritos para todo, non? Cada canción fala dun rito. Ritos para namorar, ritos para sanar, Comunicarse con máis alá. Creo que somos unha comunidade que ten moito saber colectivo. E a ritoloxía é unha maneira de unir a comunidade. Para nós tamén é importante reivindicar a cultura e a música como un valor en si mesmo, porque creemos que hoxe en día a música e a cultura estáse consumindo como algo en segundo plano mentras fas outras actividades, como pode ser estar de cañas cos teus colegas. E xa se está perdendo esa tradición de escoitar un disco no sofá da túa casa tranquilamente, incluso se está perdendo o feito de pensar un disco como un todo, con un concepto, e nós quixemos ser un pouco disruptivas e seguir apostando por facer discos conceptuais, como unha obra de arte en si mesma. Ao final somos artistas, non? Creamos obras de arte e eso leva o seu tempo. Creo que o capitalismo está facendo que perdamos esa maneira de ver as cousas. Sí, a conexión da arte coa artesanal, como algo feito con cariño, con lentitude. Os tempos que se merece cada cousa. Exacto.